Ola, hoxe dicía o telediario que iba a chover, que viña unha borrasca, xa que a cousa era de algo que non era xa deste mundo mal tempo. Se lle faz caso ao tempo non sales da casa. Mira aí que día está. Home, é un día de inverno, claro. Estamos no mes de xaneiro, pero tampouco é tanto como dicían aí no telediario. Eu para min que estes tipos non queren que salgamos da casa. Bueno, eu non lle fago caso. Eu casi ahora, a estas alturas da vida, xa vou a miña bola. E vime hasta Outeiro de Rei. E lóxicamente a Pena de Rodas. Eu creo que calquer galego conoce eses dous penedos aí, verdad? Que parece que rompen o sentido do... O sea, poñen en xogo isto do equilibrio, non? Mira, bueno, xa estuvemos aquí en algunha ocasión, pero xe pasando é que me apetecía tamén, volvín. Estaba recordando que daquela cando estuve aínda non había nin teléfonos destes con cámara, nin... que pa? Estábamos no paleolítico da informática. Bueno, o tema é que aí están estes dous penedos, por certo. Se fixamos un burato e sin vertical en vertical chegaríamos aí a Australia, Nova Zelanda, por aí abaixo andaríamos, e resulta que esta mesma formación casi unha fotocopia desta, a original é a nosa, está alá. O único que cambia é o color da pedra, este é o color do granito, a outra é un color máis vermello. Tamén xa contamos un día delas, incluso me enterou unha foto, é unha comparativa, casi son iguales. Bueno, o tema é que a nosa ten lenda. Dice a lenda, que en cada un deses pelouros, ou deste, ou do outro, aí nun deles se esconde un tesouro, moitísimo ouro, unha chea de ouro, para facer rico a moitas xentes. Pero no outro hai alcatrán. Sí, piche. Claro, o tema é que ti podes ir intentar romper a pedra, pero se te equivocas, todo isto, toda esta zona, destruiríase co lume, co fuego, dice a lenda. Así que os galegos creo que aínda non se nos dou aínda por romper os penedos. Aí está a lenda, e ao mellor é o medo que temos, claro. Volveremos a recuperar o traballo da última vez. Vale, eu encantado de saludarvos de novo, que xa facía uns días que non contaba cousas, non? Home, pois, un xa tamén ten ganas de saludar xa o ano novo, non? Veña, desde Pena de Rodas aquí nos quedamos e vamos ir baixando a ver se encontramos algo donde xantar por aí pola zona de Outeiro de Rei ou por aí algún sitio habrá, supoño. Veña, unha aperta.